A Garda Civil detivo unha parella de Ourense, aínda que con residencia en Portosín, como a presuntos autores dun delito de estafa nesta última localidade. A investigación iniciouse o pasado mes de marzo, tras ter coñecemento dos feitos a través da denuncia presentada no cuartel pola propia vítima do engano. Ao parecer, os dous detidos ofreceronlle formar parte dunha sociedade nun bar, coa promesa de que obtería unha alta rendibilidade. Durante os meses seguintes, a vítima foi realizando diversas aportacións económicas por un importe total de preto dos 126.000 euros. O diñeiro, ao parecer, ia ser empregado para unhas reformas que nunca chegaron a realizarse. Durante as investigacións, os axentes do Instituto Armado puideron comprobar tamén como boa parte dese diñeiro foi empregado na compra de coches, viaxes e outros bens. Tras a súa localización e a posterior detención da parella, a Garda Civil tamén detivo outra persoa, veciña tamén de Ourense, o que a vítima sinalou como presunto cabecilla da estafa. Os tres foron postos a disposición xudicial no xulgado de instrución número 2 de Noia, que é quen instrúe a causa.